Que tedes, e vai a marcha. Hoxe imos falar cunha matrona maravillosa que acompaña as mulleres en todas as etapas da súa vida, especialmente no embarazo e no parto, pero tamén no hospital e na casa. Pero o mellor é como se presenta ela, mirade. Me llamo Lidia y soy matrona. ¿Sabes lo que es ser matrona? Es saber muchísimo para, con muy poco, hacer todo lo posible para que la salud de las mujeres sea lo mejor posible. Sin juicios, con decisión y con valentía. Eso para mí es ser matrona. Non se podía presentar mellor. Lidia Lestegas, moi boas noites. Moi boas noites, María. Que Encantada placer de estar terte aquí. aquí en Malaspécoras, de verdade un placer inmenso. Que eres Moitas gracias. matrona no Centro Médico de Cambados. Efectivamente. E a primeira pregunta que che quero facer para arrancar esta entrevista é que fai ou que debería facer unha matrona cando entra unha muller embarazada pola porta, pola vosa consulta? Vale. O primeiro que hai que facer, como igual que en calquera outra consulta, presentarse. Importante, parece que non, parece que non, pero é moi moi importante, iso non o fai todo o mundo, presentarse, chamame Lidia, vou ser a túa matrona. A partir de aí, pregúntaslle por que ven a muller, non sempre temos especificado. Si nos ven por unha consulta de embarazo, preguntámoslle que é o que quere facer. Si é que vai querer seguir adiante, si é que non. Si ven por calquera outra tesitura, pois xa empezamos a indagar un poquinho máis na historia e, bueno, vamos falando e van surgindo cousas. pero sempre desde o punto de vista do acompañamento. Ao final, unha matrona é tamén acompañar, non, a esa muller que entra pola porta. Sí, o sea, a figura da matrona, digamos que históricamente, é a profesionalización das mulleres que acompañan mulleres en diferentes estados reproductivos, en diferentes etapas da súa vida sexual e reproductiva. Sempre se nos vinculou moito máis ao momento do embarazo e do parto, porque é certo que é unha boa parte da nosa profesión, pero realmente estamos moito antes e moito despois do embarazo e do parto. Creo que contaxedes tamén con outras compañeiras no programa que tamén trataron temas de menopausia, sexualidade, etc. E, bueno, hoxe sí que veño a falar un pouco máis do tema de embarazo, que é o noso grosso, pero... Sí, pero está ben especificalo porque a veces hai moita desinformación Sí. respecto a este tema, que moitas veces as mulleres na súa etapa de perimenopausa ou menopausa non saben a que profesional acudir, entón Sí, a sí. matrona é o noso gran referente, non? Bueno, que de feito pásame super a menudo que abro a porta da consulta e digo hai alguén para a matrona? E mírenme todas as mulleres 50, 60 con cara de evidentemente non, niña. Pero é como, pois moi probablemente sí, o sea, o grosso do que fago no día a día non ten tanto que ver co embarazo. Debería ser, de feito, isto que estás Sí. dicindo é moi importante porque é o que está instaurado na sociedade, é dicir, que a menopausa ao final non acudes a ningún profesional e previamente á menopausia podese facer moitas cousas para levala dun mellor xeito. Claro. Hoxe centrámonos algo máis no embarazo, como ben dicías, chega unha muller embarazada pola túa consulta, as mulleres adoitan ir acompañadas da súa parella ou van máis, siguen indo soas? A meirande parte diría que veñen soas. Incluso teño que dicir que hai moitas mulleres das cuales en todo embarazo non coñezo a ningún acompañante. Impresionante. Moitas. E algunha coñezo xa no período do posparto porque a parella si ten un permiso de paternidade ou de maternidade da nai que non é xestante, pero ás veces nin eso. Ti, como profesional, como matrona, desde o teu punto de vista de acompañamento da muller, como ben dixemos en todas as etapas da súa vida, como ves que aconteza iso? A min pareceme francamente triste. O embarazo é algo para vivir acompañada e non sempre ten por que ser acompañada dunha parella, porque hai moitas mulleres que van decidir ser nais solteiras, mulleres que estando en relación rompen a súa relación, mulleres que a pesar de estar en parella e que están xenial en parella, prefieren que o acompañamiento seña máis por unha irmá, unha prima, unha amiga, a propia nai. Quero decir, acompañamentos pode haber moitos, pero hai moitas mulleres que viven un embarazo moi soas. Non digo que non haxa mulleres que poidan disfrutar de leválo máis na intimidade, as personalidades son moi diversas e haberá quen necesite máis o seu espazo, pero falo en liñas xerais. En liñas xerais, sobre todo cando esa soidade, esa independencia non é buscada, a vivencia tampouco é positiva. Ademais, co boom de hormonas que se vive nese momento. Claro. Para ti, cal é o cuidado especial de embarazo que se debería ter máis en conta? Ou que cuidados son os esenciais para unha muller embarazada? Entendo que a pregunta é directamente que teria que facer esa muller embarazada. Ti, como matrona, que lle aconsellarías? Que se coidara como coidara a unha nena pequena. Que bonito iso, É algo que era máis recomendo non solamente no embarazo, sino tamén a todas as mulleres en xeral, que aquí teño moitas.
ás veces olvidámonos de poñernos a nosotras mismas no centro. E un consello que dou moito é poñer unha foto túa de cando eras pequena na mesilla de noite. Que lle dirías a esa nena pequena? Come ben, come ás túas horas, intenta non saltarte comidas, intenta non comer comidas excesivamente procesadas, fai exercicio, sal ao aire libre, intenta traballar as túas amistades, traballa o teu círculo social, ese tipo de cousas. Que bo consello, que bonito chegar a que unha matrona che diga isto tan fermoso que tens dicindo e tan básico, non? Porque ao final é algo básico que deberíamos todas recibir esa información. É que a saúde é algo básico. Non fai falta que nos complicamos a vida máis do necesario. A saúde son cousas básicas. Que mitos derribarías ti do embarazo? Hai moitos mitos alrededor do mundo do embarazo. Algún que che veña á cabeza ou que ti vives na túa consulta e que hoxe queiras desmontar aquí para todas as mulleres que nos ven e que están aquí presentes tamén? Para mí, o máis esencial, sin duda, é que o exercicio físico no embarazo, a día de hoxe, todos os estudos que hai, o único que demostran é que ten beneficios. Beneficios tanto de como se vai a topar esa muller, a como vai ser ese parto e a como se vai incluso desenvolver a longo prazo ese bebé. O exercicio físico adecuadamente pautado dentro duns límites razonables, si nunca na vida corriche, non te poñas a preparar ahora un Ironman, igual non é o momento. Pero, aínda que teñas de non facer nada, recomendo que busques a algún profesional que empezar a entrenar. Si estás acostumbrada a facer exercicio en líneas xerais, o sea, se non é un deporte de contacto e demais, a miña recomendación en xeral é intenta como mínimo manter. Vai adaptando, evitando exceso de calor, procura manter un nivel de exercicio co cal poidas ir falando de forma cómoda, pero o exercicio non é peligroso para a meirandísima parte dos embarazos. Si podo desterrar un, que tome con este. É un grandísimo mito ese, de estás embarazada, estate quieta, non fagas nada, non? En canto, hai outro mito tamén, que é o das relacións sexuais no embarazo, que a veces é como, non, ter relacións non, porque podes facerlle daño ao bebé, que é algún mito tremendamente grande. Tamén dependerá do embarazo de cada muller, evidentemente, non? Pero... Sí, a ver, aquí poderíamos falar en términos relativos de tamaño. A xente creo que ten moita autoestima. Non chegábamos tan adentro. Apuntade, por favor. Como para facerlle daño a un bebé. É verdad que, según vai avanzando o embarazo, quizás temos que modificar as posturas cas cales nos sentimos cómodas. Pode ser que o desexo sexual aumente ou disminúa, e tamén iso hai que respetalo e falalo e traballalo en parella. Pero, a priori, salvo casos moi contados, por exemplo, se a placenta é unha placenta previa, que iso quere decir que a placenta, que é o órgano que aporta os nutrientes e o oxígeno ao bebé, está situada xusto diante da canle do parto. Neses casos, por exemplo, sí que se recomenda evitar as relacións con penetración. Tamén pode ser que, aínda que o embarazo este ben, ao manter relacións con penetración, haxa un pequeno sangrado, que a priori tampouco ten por que ter importancia, pero claro, asústanos un montón. Quitando casos moi concretos, non ten por que haber ningún problema para manter relacións con penetración, pero claro, de novo estamos teñindo as relacións con penetración. Cando falamos de outro tipo de prácticas sexuais, a muller pode ter orgasmos, pode recibir contacto sexual de todas as maneiras que se nos ocurran, que non teñen por que ser estrictamente penetración e que moitas veces ni siquiera van ser o que máis se apetezca. Que iso recalcámoslo aquí no programa, que o sexo non é só penetración, porque estamos aí como que sexo só é penetración, e non ten para nada que ver. Temos unha consulta dunha espectadora que nos mandan, bueno, pois aquí preguntas para as nosas expertas. Maruja de Foz pregúntanos concretamente que facemos unha vez que das a luz, tes o teu bebé na casa, cando unha veciña quere vir e darlle bicos ao noso bebé. Isto é tremendo, non? Isto que pasa de cando veñen a visitar o bebé, todos queren, pois claro, collelo, que o fan con toda a boa intención do mundo, por suposto, pero hai xente que di que non, de dar bicos aos bebés non. Ti como matrona, que aconsellas? Dende logo darlle bicos aos bebés, non. Eso, sí, como frase. A partir de aí, a familia, normalmente a mamá e papá, mamá e mamá, van ter que establecer unhas normas. E sobre todo no primeiro fillo, isto notase moito do primeiro ao segundo fillo, porque no segundo fillo normalmente xa as mulleres como que se impoñen máis. Pero no primeiro fillo non queres quedar mal, entonces aceptas máis visitas das que probablemente che apetece. Eu teño un decálogo posto na consulta para xente a que lle naceu alguén preto. Entón a recomendación vai máis hacia esa xente. Non ir a visitar as recién paridas ao fogar sin avisar. Si vas,
ir pouco tempo. Levar comida, Importante. ou levar roupa para lavar na túa casa e despois levala ben planchadiña de volta. Regalazo, Claro. regalo que se pode facer a unha nai. Nunca, nunca, nunca ir si estás acatarrada, si estás con gripe, nin con mascarilla nin sin mascarilla. Si estás con calquera proceso infeccioso, por leve que seña, o que para nosotros é algo leve, para un recién nacido, que por debaixo dos 2 meses non están inmunizados de nada e o primeiro ano de vida, en líneas xerais, son moi fráxiles, pode supoñer un ingreso hospitalario, cando non palabras maiores e cando non estamos falando xa de nenos pois, que naceron prematuros ou con algún problema. Entón, algo tan sinxelo como para nós pode ser un herpes na boca que está empezando a salir, doulle un bico a ese bebé na cara, e igual lle estou provocando un problema de por vida a ese meniño. Entón, hai moitas formas de demostrar amor e demostrar cariño, e non se trata tanto do que a min me apetece facer, sino do que ese bebé e esa familia necesita. E respetar esas necesidades reales. Que maravilla, que ben me sinto escoitándote falar, de verdade, Lidia. Gracias. Lidia, ti tamén atendes moitos partos na casa, que parece que cada vez máis mulleres prefiren dar a luz na casa, non? A ver, non atendo moitos partos na casa. Eu non me dedico profesionalmente a atender partos na casa. Teño formación en parto en casa, atendín uns cantos partos na casa, máis en Cataluña que aquí en Galicia, pero, bueno, sí que teño formación e teño un cariño especial pola comunidade de matronas que se dedican a atención ao parto na casa. Pois hoxe Eva está cunha persoa moi especial, non, Eva? Que nos ten que Efectivamente, contar, María. vamos, de matronas ten que saber ela moito, Ven non, Eva? conmigo, dadle un Forte aplauso a Macu Moreno. Macu! Boas noites, Macu, ¿Qué como tal, estás? Macu? Senta por aí. Eu digo que Macu ten que saber de todo, de partos, de embarazos, de matronas. Eu creo que podía falar ela no sitio de Lidia Lidia. perfectamente. Perfectamente. Que Eu tal, tamén Lidia? creo. Como Moi ben, estás? moi ben. Eu teño que dicir que a miña experiencia no embarazo non foi tan preciosa como falaches. Para mí, no. Pero para Macu tuvo que ser, porque Muy buena experiencia. 8 embarazos, que se di 8. pronto. E todos na casa? Menos el último. Pero por que decidiches parir na casa? Porque, Porque tenía... limpio non pode ser, porque se ten que manchar No moitísimo. manchaba nada. Es un mito. É un mito, outro mito que está desterrando aquí, Macu. Moi ben, Macu. ¿Por qué? Porque no me gustaba ir al hospital, estar en un medio que no era el mío. Prefería en mi casa, con mis cosas, mi compañero. Porque antes tampoco te dejaban pasar a nadie en el hospital. es verdad. Mi primer hijo lo tuve en el 82. Entonces busco una matrona en Vigo que no se dedicaba a eso, pero le hablé y tenía muchísima experiencia y me dijo que sí que me atendía y me atendió de los 7 primeros. Madre mía, deixasme loca. Sí, sí. Pero ti sempre quixestes ter familia numerosa No, ou surgeu? No, me fue saliendo así solo. Bueno, saliendo, a ver, Son cousas que pasan. ti sabías con que estabas xogando. A ver, Pero quiero decir que anteriormente no me lo había planteado nunca, pero luego me vi inmersa en esa movida y me gustó mucho. madre mía, pero a ver, que hai que ter na casa para parir? Toallas. Sí, no, sí. Ou é un mito tamén? No, yo lo que hacía era, la matrona me decía, preparamos la cama dura, que era poner una cama así con sábanas, una por aquí, otra por encima, otra por tal, un sitio que no fuera un colchón ahí que te hundieras, ¿no? Ah, vale. Y lo que Pues para hacía... eso no chan, non podes no chan. No, pero ella venía, por ejemplo, y me decía, vale, ya dilataste, tranquila, da un paseíto. Entonces yo lo que hacía era pasear por el pasillo. Tranquila, dice, madre. Yo paseaba por el pasillo y cuando ya notaba, digo, yo creo que ya llegó. Y entonces ella me veía, vale, vamos a empujar. Y en ese momento yo me ponía en la cama. De aquella no había otra manera, yo la que ella me dijo y me parecía bien. Me ponía en la cama, empujaba y E chimpún. chimpún. Bueno, se tamén, Lidia, ahora falando de como poñerse para dar a luz, que a veces é verdad que nos hospitais a veces estamos como máis atadas, digamos, a dar a luz dunha maneira cando hai moitas outras máis doadas, non? A ver, está mellorando moitísimo a atención a nivel hospitalario. Eu tamén quero romper unha lanza a favor en xeral da asistencia a nivel hospitalario. Por sorte, as cousas están avanzando moitísimo e a atención nos hospitais cada vez é máis respetuosa. Eu teño atendido partos en hospitales en bañeira, a 4 patas, encima do chan,
nunha esterilla, na cama, pero a realidade é que non en todos os hospitais hai un ambiente favorable para que isto suceda. Pero, Macu, eu teño unha pregunta. Ti, cando dabas a luz na casa, non tiñas medo de que se complicara algo? No. De que pasara algo? Porque No. podría pasar, que se tuveran que facer unha Sí. cesárea de urgencia ou 700.000 ¿Sabes cousas. por qué no? Mi primer parto fue complicadísimo, complicadísimo. Sí, ¿no te eches miedo? Tuve mucho miedo, pero me fue fatal, fatal. Venía de nalgas, no se sabía porque no había ecografías, pero yo lo tuve y lo único que me dolió fue que mi niño venía muy mal, ¿sabes? Pero bueno, después fue al hospital, después de hablar en el hospital, vivió 2 meses. Y de que era una cosa puntual, que no me tenía por qué volver a pasar, yo no tuve miedo a volverlo a hacer en E casa. así volveches a facelo na casa. Y fue una pasada la segunda vez. Y a partir de ahí me fue muy bien, yo nunca puse epidural, nunca... Yo estaba tranquila en mi casa. Tranquila, Macu. No, tranquila, te lo digo de Non verdad. estaba en un Con mi hospital. pareja, pues hablando, pasando por el pasillo, los dos tranquilos. É que son superfan desta muller. ¡Qué maravilla! Oye. Wow. Eva, non queres ter outro fillo? No. Na casa? Vai Lidia a atenderte, mas vai Macu. no. Yo ayudo también. No, eu só tiño unha dúda. O posparto. Ai, Porque non coseron nada. No, nunca cosieron. E non quedou... No, todo perfecto. Volvo ao volvía sitio. Todo al sitio, sí, claro. Claro. A partir do segundo, terceiro fillo non é tan habitual ter desgarros. O máis habitual dos desgarros en partos non medicalizados e demais, no primeiro parto sí que é bastante habitual que haxa algún pequeno desgarro, que non sempre hai por que suturar. De feito, dependendo do tipo de desgarro, non sempre é necesario suturar. E teño que decir que as vaginas son moi agradecidas. ¡Vivan as vaginas! En serio. É a mellor frase para rematar esta entrevista. Moitísimas gracias, Lidia vaginas son moi Lestegas agradecidas. e Macu, moitísimas gracias a disfrutar desa gran familia. Gracias, gracias.